Xogos tradicionais, literatura galega, teatro, música, cine, o Culturdez ofrécenos todas as propostas posibles no eido da cultura, un escaparate único onde poder expoñer o teu produto. Moitas son as empresas que repiten experiencia, outras, pola contra, chegan por primeira vez. Ben, para nós representa toda unha oportunidade porque o Culturgal, como ben sabedes, é o escaparate da industria cultural que hai neste país e demostra que hai unha potencia enorme a nivel cultura en todos os seus eidos e que Galiza pode crear emprego, pode crear riqueza tamén a nivel cultural. Bueno, para non ser a primeira vez, logo pois significa unha nova experiencia e unha oportunidade non de darnos a coñecer que é o que se trata. Bueno, pois é unha cita xa obrigada dentro do calendario do ano, onde vimos a toparnos cos nosos lectores e coas nosas lectoras e amosar as novedades editoriais do ano. Bueno, pois é un ano máis unha oportunidade tamén de estar aquí en este gran evento da cultura galega, participar en ele, pois a nós, bueno, satisfacenos moitísimo porque é tamén unha maneira de achegarnos ao público que realmente buscamos, non? Sobre todo eso, buscar visibilidade e participar deste gran evento da cultura galega. Se deciden pasar por este Culturgal, ademais de 130 actividades espalladas nesta Feira das Industrias Culturais, tamén se atoparán con 128 expositores que ofrecen o seu mellor produto. Para dar a coñecer Sermos Galiza, tanto a versión digital, o diario digital, como o semanario en papel. E ademais temos a venda os libros editados por Sermos Galiza, que son 5, o último deles, Os nomes do terror, que foi todo un fenómeno editorial. Foi un fenómeno editorial realmente deste verán, xa tivemos que sacar a segunda edición. Hoy seguimos ofrecendo libro ilustrado para nenos e nenas, desde 0 hasta os 14 anos aproximadamente, pero tamén novas coleccións de adultos. Presentamos un libro de poesía para adultos, coleccións de pedagogía. Bueno, imos medrando con nosos lectores. Bueno, pois traemos sobre todo xogo educativo, algo tamén de libro, pero bueno, o que vimos é un pouco a darnos a coñecer novas editoriais, darnos un pouco a coñecer ao público que veña por aquí, polo Culturgal. Este ano pois estamos presentando o tema patios de escolas. Que é iso de patios de escolas? Pois, e o novo catálogo tamén de xoguetes tradicionais, de brinquedos tradicionais. Pois nada, o que estamos ofertando en escolas un pouquiño, traballar sobre todo o monopolio do fútbol e todo o conflito que trae e creando patios vivos e activos onde os nenos pois teñan infinidades de oportunidades de xogo, de integración, de socialización e de exploración. Pois nós inventamos xogos de mesa e fabricámolos e para nós o Culturgal é fantástico porque é o público real dos nosos xogos. Están todos feitos en galego, están todos feitos a man e é un público que agradece moito este tipo de produto. Bueno, pois podes aportar as últimas novedades en galego, tanto para nenos pequenos, infantil e juvenil, como para maiores. Eu creo que é unha oportunidade moi boa, sobre todo para iso, para descubrir as últimas novedades cara ao Nadal. Así que xa o saben, pasen e vexan. Dende hoxe ata este domingo 3 de decembro teñen unha cita coa cultura do país neste Culturdez. Lembren, no recinto feiral de Pontevedra.